Entonces ya un chico joven sale corriendo y lo veo salir gritando: se están llevando a mi familia, están secuestrando a mi mujer y a mis hijos, y ya me pongo a su lado, me señala el coche que se lo están llevando con la familia dentro y ya empiezo a perseguirlos con la moto. Entonces ya el vehículo iba haciendo maniobras erráticas ya por toda la calle Tomás Alonso y en un momento le consigo rebasar con mi motocicleta, me paro y ya rápidamente me bajo, ya veo que está con el cuchillo amenazando a la mujer, que tiene el bebé en brazos, y abro la puerta con la fortuna de que además la puerta estaba abierta, no tenía los seguros, y en ese momento fue cuando le pude coger ya del brazo que llevaba el cuchillo, desarmarle, tirarla al suelo y bueno, agradecerle también a un ciudadano que pasaba por allí, que me dejó llamar al 091, y rápidamente vinieron allí los indicativos de 091 y de la Unidad de Intervención Policial y se pudo proceder a la detención de esta persona. Acabades de escoitar o oficial Rivas. El estaba fóra de servicio, pero onte salvoulle a vida a unha familia en Vigo. Xa o acabades de ver que ata ten a man mancada. Axiña falamos con el directo para que nos conte que foi exactamente o que pasou, porque alí esa familia acabou tremendo. Dende logo que sí, unha familia que estaba no seu coche, o pai saíu un momento, deixou o coche encendido cas chaves postas e de súpeto meteuse dentro do vehículo un atracador. Dentro estaba a muller e dous meniños, un de 2 anos e un bebé de 2 meses. Este home, o asaltante, cunha máscara posta e un coitelo de cociña na man, ameazounos, colliu o coche e arrancouno. No momento no que o coche empezou a andar, o pai xa se deu de conta e comezou a berrar, e menos mal Espiño que tamén estaba o oficial Rivas preto, porque senón non sei como acabaría esta historia. Éche boa verdad, Rocío, nunca sabemos onde podemos ter e nunca sabemos quen pode estar para botarnos unha man, eh? Porque fixádevos que casualidade, este pai, coa angustia toda do mundo, imaxinádevos, empeza a berrar: estáme secuestrando a familia directamente. É unha cousa ben extraña que por fortuna non soe pasar en Galicia. Pois nese punto estaba este policía nacional, o oficial Rivas, estaba de paisano, non estaba de servizo, estaba na súa moto, cadrou esperando no semáforo. Escoitou esto e non o dubidou, ademais ese coche arrancou, saltouse o semáforo en vermello e foi detrás coa súa moto, púxose en paralelo e xa pudo ver o que había dentro dese coche, que era ese home coa máscara, o coitelo, de copiloto a muller co bebé en brazos e detrás o meniño de tan só 4 anos. O oficial Rivas non o dubidou, meteulle a moto, obrigouno a frear e inmediatamente sacouno dese coche, sacoulle o coitelo e ollo, foi capaz de salvar a toda esa familia. Agora falamos en directo con el, pero antes imos ata Vigo porque hoxe tamén hai unha protagonista non querida que é Lisa, esa muller secuestrada, e Hora Galega puido falar con ela. Un auténtico secuestro de película o que se viviu onte sobre as 3:45 da tarde neste mesmo punto da rúa Pi Margall da cidade de Vigo. Unha muller agardaba dentro dun vehículo cos seus dous fillos cando un home, aproveitando que o pai de familia atopábase facendo uns recados, entrou no coche a punta de coitelo pra secuestralo. Alertado polos berros do pai de familia, un policía fóra de servizo que se atopaba pola zona non dubidou en coller a súa motocicleta e perseguir a este vehículo. Resulta que a nai dos dous fillos era compañeira túa, traballaba aquí contigo. Ah, pues sí, ha trabajado conmigo, sí. Pasado allí, aquí afuera, ella está muy súper asustada. Yo también estoy así, que ya no hay seguridad y todas esas cosas. Lo aparcó y quedó la muchacha con los niños y él estaba en el portal, y había entrado al portal, pero no subió. Estaba esperando el ascensor y cuando él escucha unos gritos, el que estaba robando el coche, pues ya se lo estaba llevando. Está muy asustada, es más, con el cuchillo, como cuando lo hizo, pues la chaqueta lo tiene roto y tal, y estaba queriendo usar, y dijo que se bajara del coche, pero ella dijo que no, porque el otro niño estaba atrás y no bajó, y pasó todo eso. No Hora Galega conseguimos o teléfono da muller que estaba cos seus fillos dentro do coche cando foi secuestrado. Imos tentar falar con ela. Estábamos en la calle Pi Margall, mi pareja se bajó del coche y cuando de repente subió una persona con un cuchillo, me dijo que me bajara del coche y yo le dije que no, porque no me iba a bajar sin el otro niño. Y pues él con el cuchillo empieza a hacer que me lastima y yo le digo que no, que no, que por favor no nos haga daño. Y él empieza a conducir de manera temeraria, se pasó el semáforo. Y yo le decía que me dejara bajar, que por favor no nos hiciera daño. Y él siguió intentando lastimarnos. Luego, no sé de dónde salió alguien y gritó Policía Nacional. Y yo logré abrir la puerta, saqué a los dos niños y salí corriendo y ya luego no sé mucho, ya ahí entré como en crisis y... Pero fue así, luego el policía lo tuvo en el piso hasta que llegaron los otros agentes. Este foi o lugar onde rematou o pesadelo desta muller e os seus dous fillos. Á altura do número 10 da rúa Tomás Alonso, o policía conseguiu deter este vehículo cruzando a súa motocicleta diante para posteriormente reducir o secuestrador. Si pasa eso de día acá, que está la gente y tal a la vista, pues y de noche que se puede esperar más, ¿no? Pois queremos falar xa en directo co heroe desta historia, co oficial Rivas da Policía Nacional. Oficial Rivas, moi boas tardes. Hola, boa tarde. Bueno, vostede estaba no seu tempo de ocio, non andaba de servizo, estaba ca súa moto na rúa e de súpeto escoitou a un home berrar e xa se dou de conta de que algo estaba a pasar nese coche, non? Correcto, eu estaba detido no semáforo que estaba en vermello e claro, escuitei detrás miña como un vehículo empezaba como a derrapar e a acelerar e xa mirei polo retrovisor da moto como saía a toda velocidade e me rebasaba polo carril bus, saltaba o semáforo e saía a dirección Tomás Alonso, pero a gran velocidade. Obviamente nese momento oficial comeza unha persecución, vostede está de casualidade na súa moto agardando nese semáforo en vermello, reacciona ao momento, pero non sei canto tempo foi detrás dese coche, bueno, máis ben de paralelo porque tivo que avaliar dende a súa moto a situación que había dentro dese vehículo, non? Claro, nese primeiro momento que eu estaba alí detido coa moto, non sabía que estaba a acontecer. Entonces, eu o que vi de momento foi un home que saía correndo e cando pasou o meu carón iba gritando que estaba secuestrando a súa familia e que se estaban levando a súa muller cos seus fillos. Eu non sabía nada máis nese instante. Entón collín e comecei a perseguir o vehículo que iba a dirección Tomás Alonso, detrás del hasta que ese vehículo que iba facendo maniobras erráticas foi reducindo a velocidade, eu conseguín adiantarlle, poñerme o seu carón e cando el xa parou metinme diante, pude baixar da moto e foi cando xa observei esa persoa co coitelo dentro do coche. Oficial, e vostede nesas manobras para deter a este delincuente tamén se mancou, non? Sí, bueno, con motivo da intervención sí que teño algunha pequena lesión, pero bueno, a verdade é que nada grave por sorte, sí que teño algo. Oficial Rivas, estamos vendo agora mesmo imaxes da detención, dese momento da detención. Vemos que estaba vostede enriba dese home que supostamente secuestrou este vehículo, un home, por certo, que xa está en prisión. Non sei nese momento cal foi a reacción dese home que vostede está detendo, oficial. Díxolle algo, comentoulle algo, Claro. Falaba de algo? Ese home estaba centrado coas ameazas co coitelo á muller que iba no coche de acompañante e iba co seu bebé no regazo. Estaba amenazando tanto a ela como o cativo que tiña apenas 2 meses co coitelo. Entón, xa nese momento, cando venía a situación, o único que puiden facer é abrir a porta do vehículo, que tuven a sorte de que non estaba pechada, porque ás veces eso tamén nos ocorre. Só enganchei o brazo que levaba o coitelo, enganchei no el tamén, e conseguín sacalo do coche porque xa el tampouco non me esperaba igual ao mellor alí tan rápido. Claro. Pois oficial, dende logo foi vostede un heroe, sempre facendo alarde do bo traballo que fai a Policía Nacional e tamén os axentes da lei. Moitas grazas por estar hoxe connosco en Hora Galega, por contarnos o ocorrido e, dende logo, grazas pola vosa labor. Moitas grazas. Boa tarde. Un auténtico gustazo. Non sei se me permito oficial dicilo, pero teño que dicir que ten 37 anos, se non me equivoco. Así que vaya forma de actuar, vaya profesionalidade. Falamos dun final feliz de algo que non estamos acostumados en Galicia. No, dende logo que non, afortunadamente. Un secuestro dun coche cunha familia dentro, e grazas á profesionalidade deste Policía Nacional, que ben merece un recoñecemento, aquí o deixo, pois temos que falar dun final feliz.